Dicir queixo de friol e pan de usá é dicir festa. É que estes son quesos, eh? Estes dá gana de comerlo ya así directamente sin pan. Sen pan é un falar. Ai, sí, sí, o pan de usá, eso. E ademais é unha cosa que coge un bodo de pan e se aguanta, aunque sea 8 días, lo aguanta e se lo come como el primer día. Como é tradicional nestas datas, milleiros de persoas, moitas de fora da provincia, congregáronse este domingo en Friol para dar boa conta destes saborosos produtos. Ángel é de Friol, vive na Coruña e veu surtirse para o ano. Ya llevé 8 al coche e agora llevo outros 6 máis, voy a llevar 6 máis. Estos para mí, porque estes se aguantan el año entero en la nevera. Los metes de vez en cuando, los va lavando y tal, y aunque sea todo el año, tengo algún queso de 3 años. Na 24ª edición da feira puxéronse a venda 9.000 queixos frescos e curados e 3.000 pezas de pan. Só estes datos xa din moito do que son o queixo e o pan para a economía local. É o motor. De Friol depende moito do sector primario, é o principal sector que temos hoxe aquí a día de hoxe no noso municipio, e é o motor económico do noso concello. Estes dos produtos son dos produtos que dan un impulso a esa economía e a ese sector lácteo que tan difícil situación está nestes momentos. Como en todo, a materia prima é decisiva para a calidade do queixo. É a época da produción da leite cando a leite ten o porcentaje de proteína, estrato seco e grasa para poder elaborar un produto de primeira calidad, non? Entón, eso sí ocurre aquí, en este momento, non? Polos bons pastos. O queixo é un bo reclamo, pero non o único. Polo queixo, polo pulpo, polo pan. Con este entusiasmo, non é de extrañar o tirón da feira e que algúns negocios medraran ata producir 3.000 queixos o mes. Feira do queixo influiu moito, porque ven xente de moitos sitios. Entón, empezou a xente a conocelo, empezaron a demandalo, xente que ao mellor que viña de vacacións, que compraba, que logo pedía, e foi cando nos empezamos a estender. O pan de usá véndese ben, pero non se dá feito. É un pan que é moi traballoso, entonces, como decimos, para facer unha fornada fan falta unhas 5 horas. Entonces, é dicir que sobre 300 bolos, máis ou menos, de quilo, así. Este ano participaron na feira 81 queixeiras de Friol e 5 panadeiros de Usá.